Non te emociones, te vas a emocionar a mí. Bueno, gracias a todos. Darles a benvida a estes edificios multiusos, estes alullados, edificios multiusos de CEA, pero que é un sitio idóneo e adecuado para levar a cabo este acto. Señora Conselleira de Política Social, moitísimas gracias. Moitísimas gracias porque sei que detrás un gran, pero un gran Matriz Eliseo. Oí por aí que hasta nalgúna página, non sei como están, novas tecnología non entendo moito. Entendo un México, parece que tens unha foto con él, a verdad que se agradece moito. E iso indica a sensibilidade que tens tú por as persoas que ten unha discapacidade que non é discapacidade, é un accidente que me pasou na vida, pero a base de esforzo, a base de traballo, a base de axudas, pois o superaron, e desde logo, Eliseo, creo que é un claro exemplo, porque eu estuve lendo a memoria que me mandou o elogio, a verdad que me chegou ao corazón, porque vi o esforzo que Eliseo para chegar onde chegou, para representar a Espacia de Coruña, a Espacia nos foros non só económicos, senón nacionales e incluso internacionales, que son os seres que observan. Entón, bueno, eu quero che agradecer, conselleira, que tenes ese cariño especial por ele. Tenme que permitir, aunque non está aquí connosco, que me recorde unha persona que axudou moito a Eliseo. Moitísimo. Ese foi nada máis e nada menos o ex-presidente da Diputación, José Luis Baltar, que está hoxe aquí presente. E que quiso estar aquí neste reconhecemento que lle facemos a Eliseo, porque acordei de dixo, aquí falta unha persona, aquí faltaba un organigrama, chameiro, e aí dixo, tamén se me chegas a chamar, veremos o que te ponía. Gracias, Baltar, moitísimas gracias. O apoio que sempre nos prestaches desde a Diputación. E por as visitas que fixeches, viñas aquí a Festa do Pan, a outros actos políticos ou non políticos, íbamos sempre ao forno do Eliseo. E ali sempre nos tiña preparada unha empanada, digamos que somos de todo podente, pois sí, nos gusta de tarreo, de carne, de polvo, e ali sempre estaba. E, bueno, teño que agradecerlle a Sonia o traballo e o esforzo que está levando por conseguir que cada día máis rapaces que teñen direito á vida. Eu só vos invito a que vades un día a Espacio, para que vexades o que é tratar esas persoas, con que mimo, con que cariño os tratan. Diránme, é que está remunerado, sí, pero está remunerado, pero para tratar tamén hai que ter sentimentos, hai que ter coraje, hai que ter corazón, hai que ser humanos. Eu logo non sei se recordas, era o gimnasio, de onde estaba xogando ali, uns nenos, unhas pelotas e tal, aquilo impresionou. Eu recordome que había un que traballaba comigo e dicía: la vida non merece la pena de ser vivida. Eu dicía, la vida non merece la pena de ser vivida, claro, non merece la pena de ser vivida. Vendo isto, claro, non merece la pena de ser vivida. Por entonces, agradezco a todos os que traballades en Espacio, ese traballo árduo, ese traballo oscuro, ese traballo que non se recoñece por lo demais sempre, isto que estades dedicando estes rapaces. E por último, pero antes de nada, eu quería facer unha chamada. Non teño teléfono, xa estou unha chamada que seguramente que lle vai ilusionar aquí a Eliseo.
a ver se entendo, porque eu non estou dos teléfonos, agora teño que ir a contactos, teño que ir aquí a aquí, seamos como persona, e poño en altavoz, non? Hay que intentarlo. Bueno, seguro que nos volvemos a chamar, non? Cando che devuelva paramos todo de falar. Sí. E Bueno, me deixei o elogio para o final. Por que deixei o elogio para o final? Simplemente porque o elogio foi o que me abriu os olhos, o que me puxo no camino para eu ver o que efectivamente era a institución Aspace. Como coñecín a elogio? Pois vou dicir, foi o día que coñecín non foi un día triste. E foi cerca de ali. Non sei se te recordas. Aí, no carto da salita. O día que apareceu, o pai do Liceo, o día que íbamos a enterrar o pai do Liceo. Ese día, fixo-me recoñecer, assim, vamos, este homem sí se preocupa a xente que ten ali. Ese homem sí que é de agradecerle que este aquí, que este acompañando, e no meu, que este acompañando os seus familiares. A sobrinha ainda non estaba, Triana de momento ainda non tocaba, non bailaba por soleás, pero bueno, iso día foi. E desde aquel día quedei gratamente sorprendido dele. De logo, gracias, moitísimas gracias por todo o que fixetes. Agora está xubilado, agora disfruto moito desa xubilación, pero eso, a obra queda aí. A obra queda aí. O ben que fixetes por todos é que o colleron o resto do, aquí, Sonia, a nova gerenta de Aspace Coruña, eu creo que merece a pena. Merece o reconocimiento público, o Concello de Cea, a familia de Eliseo, e eu en concreto estou moi agradecido. Por iso, enhoraboa, gracias, e non necesito de dicir gracias, porque tú mereces eso e moitísimo máis. Falar de Eliseo, que vou falar de Eliseo, ele, vou dicir, que o elogio no seu, ele dicía, o Eliseo, tratábase en terceira persona, ten que portarse ben, sí? Sí? Bo día, aquí estou con un amigo que quero que o saludes e que, bueno, pois que lle digas todo o que lle tens que dicir. O amigo Eliseo. Espero que te paso con él e a ver, ven. Eliseo, esto es una persona que oye. Buen día, señor presidente. ¿Qué tal? Hombre, por supuesto, por supuesto. Esto perfectamente ven a los españoles, señor presidente.
Sí. Eso por supuesto. No, xa me imagino que estás haciendo abogado, xa me imagino. Xa me enteré antes por la radio que tiña unha agenda para a verdad. Igualmente, señor presidente. Un abrazo. Cuídense ben. Será a sorpresa que tiña preparado, pero resulta que isto é moi fino. Aquí dice mira como tenía aquí Alberto Núñez e a sorpresa con o WhatsApp. Ai, se que tiña un secreto de sumario e de confesión, que non hai nada, aquí hai que ser moi representante. Bueno, Eliseo, é unha honra ter-tos aquí. Tu sabes que contas con nós, que tú eres o Eli de sempre. Aquí estaremos sempre contigo. Tú levas a cea no corazón, levas. Eu penso que escribiu un día que dices unha obra sobre o pan de cea, non? Anduve a buscar que eu teño guardado, porque a verdade eu non aprender. Pero si escribiu un libro que además editou a Diputación Provincial de Ourense, que naquele entonces non estaba o meu querido amigo don Xosé Luis Baltar, tan querido por mí e por a miña familia. Bueno, e agora tes túa palabra, porque se non, a conselleira tens que marchar. En primeiro lugar, moitísimas gracias a todos. En primeiro lugar, dar as gracias ao señor alcalde don Xosé Luis Baltar Fernández, á conselleira, ao director xeral, a xerentes, Sonia Ruiz, o meu amigo Eulogio e a toda a miña xente de Espacio Coruña, os meus veciños e, por suposto, como non podía ser de outra maneira, a miña familia. Gustaríame dar as gracias a don Xosé Luis Valladares por facerme este homenaxe e contar comigo unha vez máis, como fixo moitas veces, invitándome a distintas inauguracións e actos como, por exemplo, cando se inauguraron as piscinas municipais. Hoxe para min é un día moi importante porque estou rodeado de amigos, familiares e vecinos. Gostaríame dar as gracias en primeiro lugar á miña familia polo apoio recibido durante todos estes anos. Os meus pais, a miña irmá e a miña sobrinha, porque todas as persoas necesitamos apoio. E eu tuve a sorte de nacer nunha familia traballadora, humilde e que sempre loitou, porque eu fora, como dicía meu pai, un home de proveito. Gustaríame facer mención especial ao meu pai, don Eliseo Pérez, que, por desgracia, xa non está entre nós, que xunto con miña nai ensinoume grandes valores da vida. Eles sempre se sentiron, sempre me fixeron sentir que estaban orgullosos de que eu fora o seu fillo. Por todo iso, mamá, gracias. E tamén me gustaría dar as gracias aos meus vecinos que foron un gran apoio para a miña familia. En primeiro lugar, ao meu amigo Orlando, polas veces que me levou de paseo e polo boa que estaba a comida na nosa casa e polos regalos que me fixo cando eu era pequeno. Gracias, Orlando. O meu amigo Fausto, por as veces que puxo o coche a nosa disposición para ir comer por aí adiante os tres. A Sara e Pili do Cazolo, pola axuda que lle prestaron a miña nai cando eu estaba no grupo escolar en Cea. Gracias, amigos.
unha gran amiga que sempre se pudo contar. A Consuelo, que sempre estuvo ao lado de miña nai, axudando no que fixo falta, e que foi para miña nai non só unha amiga, senón como se fora súa irmá. Gracias, Consuelo. O Javier Muñeiro, polo tempo que nos coñecemos e polos consellos que me daba cando lle viña traer a farina a miña nai. Por todo eso, Javier, gracias. A Mari Duenzo, que me veu buscar a Santiago para que eu poidera ir ao bautizo de miña sobrinha. A don José Benito Figueiredo Bueno, que cando pasaba polo forno parabas a falar comigo, en xeral a todos os veciños de Cea. Aí te lembro, cando iba con meu pai repartir o pan pola zona da Barrera, e como a xente me saudaba e me faía sentir como a un membro máis. Por todo iso, gracias. Cando me fun facendo maior, a miña familia e máis eu tivemos que tomar unha decisión difícil. Se quería seguir progresando, tiña que buscar un centro e encontramos por medio dunha mestra que nos falou dun centro en Sala donde iban rapaces a estudiar, aprender e divertirse. Ese centro foi Alpace Coruña. Ao principio foi un pouco complicado. Algúnas persoas dixeron cousas desafortunadas e criticaron a miña nai por tomar esa decisión. Ali atopei grandes profesionais cos que aprendí moitas cousas. Encontreime con compañeros cos que viví moitas experiencias. Fun capaz de deixar a muleta e a necesidade de que me acompañase sempre unha persoa e comecei a usar o andador. Gañei en independencia e calidade de vida, xa que gracias aos profesionais de Alpace Coruña puden facer moitas actividades, como ser locutor de radio, recepcionista da asociación, participar no programa de ciudadanía activa, participar en encontros nacionais e autonómicos e incluso ir ao Parlamento Europeo a Bruselas. Quero aproveitar este momento para darle as gracias ao meu querido amigo Eulogio, dedicarle unhas palabras ao meu amigo Eulogio por contar comigo para facer todas estas cousas e sobre todo por confiar en mí para presentar o acto do 40 aniversario xunto cunha periodista de prestigio como foi Consuelo Bautista e contar coa presencia do presidente da Xunta, don Alberto Núñez Feijóo. Por todo eso, amigo, gracias. Hoxe, para min, se está dando reconhecimento á trayectoria dunha persoa con parálisis cerebral. E somos moitos os que poderamos ser merecedores. Calquera dos meus compañeiros o merecen. Hoxe están aquí algúns deles. E quero darles un agradecemento moi especial pola súa vitalidade, os seus esforzos e a súa loita pola igualdade e porque se nos recoñeza como persoas de pleno dereito. Sei que estamos nunha situación complicada, pero, querida conselleira, Alpace Coruña
precisa seguir contando co apoio da Xunta de Galicia para que tanto os meus compañeros como eu mesmo podamos seguir facendo cobros e disfrutando dunha vida plena. Moitas gracias a todos. Chegado a este punto, se me permite, quixera nombrar a dúas personas, tamén a tres personas, mellor dito, que son moi importantes para mí. Óscar, o psicólogo, que gracias a él pude facer todos estes viaxes. O meu amigo Donecho, que tantas e tantas veces veu comigo por aí de paseo. E como non, o meu querido amigo Juanjo, que tantas veces, indo por allá as salidas, botou unha mão. Así que... A palabra da consellera, porque ten algo de prisa, pero máis ascendía algo de chega. Bueno, moi bons días a todos. Antes de nada, eu quero darvos as gracias por convidarme a participar nesta homenaxe ao noso querido Eliseo. É un placer para mí estaros aquí e participar en este recoñecemento, un recoñecemento a unha persoa como Eliseo que hoxe se recoñece o seu compromiso, a súa dedicación e, sobre todo, a súa capacidade de superación. Despois de todas as palabras, ou das palabras que dixo Eliseo, é difícil ose falar, penso que todos estamos moi emocionados e as súas palabras son un exemplo de vida. E son un exemplo de vida e son un orgullo para todos os que estamos hoxe aquí. Son un orgullo para Aspace por levar tantos anos con Eliseo, traballando con el, pero non solamente a Aspace lle aportou Eliseo, senón que tamén estou segura do moitísimo que lle aportou Eliseo a Aspace. E hoxe é un orgullo estar aquí tamén, estou segura, para a súa familia, para a súa nai, para a súa irmán e para a súa sobrinha. E, por suposto, é un orgullo para min e para todos os que estamos, os seus veciños, estar hoxe nesta homenaxe con Eliseo, sobre todo para Aspace, que viviu dende tantos anos a súa evolución. Por iso, hoxe, querido Eliseo, recibes o calor e o recoñecemento de todos os que estamos aquí e tamén de todos os seus veciños de Cea, que, como decía, pois, os seus queridos amigos Orlando, Fausto e todos os demais, ainda que eu dudo de que Orlando tuvese o mérito da boa cociña na súa casa, pero eu quero agradecerlle tamén que os estén aquí acompañando a Eliseo. Pero que non se engane ninguén que todo o que conseguiu Eliseo, todos eses éxitos que acadou, foi por un factor distinto que ten Eliseo, que foi a súa clara determinación. A súa clara determinación para aprobar as oposicións, a súa clara determinación para moderar o acto, se non recordo mal, eulogio do 40 aniversario da Aspace en Coruña, a súa determinación para axudar a outras entidades sociais de Galicia no grupo de autoxestores e a súa determinación, sin duda alguna, para deixar a súa huella no Parlamento Europeo. E con esa mesma determinación e coa que todos dentro da Xunta de Galicia intentamos traballar cada día para que Galicia, para que a nosa comunidade sexa un lugar máis inclusivo e máis acolledor para as persoas con discapacidade. E hoxe teño a fortuna de estar aquí, non só con Eliseo, senón tamén co gran equipo e coa gran familia Aspace, cos que eu personalmente teño unha magnífica relación, non solamente institucional, senón tamén personal, con Eulogio, con Sonia e con outros moitos membros da Aspace, e por iso é un orgullo para min hoxe decir que dende a Xunta de Galicia colaboramos e colaboraremos sempre con todas as entidades sociais de Galicia e, por suposto, con Aspace. Considero que non sería xusta se non dixese o moito que se leva facendo pola discapacidade durante todos estes anos, pero tampouco sería xusta se dixese que xa está todo feito, senón que temos que ser conscientes e dicir que aínda quedan moitas cousas por facer e por iso temos e tendes todos
o compromiso da Xunta de Galicia, porque seguiremos sempre traballando para mellorar a calidade de vida de todas as persoas con discapacidade en Galicia e, sobre todo, para que a nosa comunidade non sexa unha comunidade no que ter distintas capacidades implique ter menos oportunidades. E por iso, querido Eulogio, querido Eliseo, seguiremos traballando para que cada día as persoas con discapacidade teñan en Galicia unha maior visibilidade, teñan igualdade de oportunidades, sobre todo teñan unha vida mellor. E por iso eu non quixen faltar hoxe a este acto, non só por ser conselleira de Políticas Sociales, senón tamén por ser amiga. Por lo tanto, noraboa, de verdade, felicidades. Gracias, conselleira, por as súas palabras de cariño e de agarimo do Eliseo e de todos os da España. Eso despois hai un que regalar a conselleira. Hai para a conselleira. É para ti. É a memoria das paces que nos incentiva a todos a seguir traballando. Gracias. Eu disculpo tamén que xa yo comentei antes tanto a Eliseo como aos membros das PACE e a familia, que eu disculpo que me teño que marchar porque teño un compromiso no Parlamento de Galicia, pero bueno, gracias a todos, e aquí segue coa representación da Xunta, o director xeral e a nosa delegada da Xunta. Por lo tanto, moitas gracias. Gracias, conselleira. Dicir que está connosco delegada da Xunta de Galicia aquí en Ourense é un lapsus, pero bueno, muchísimas gracias por acompañarnos. José, antes de que vos acompañar a conselleira. Mientras tanto, van a poner un vídeo para que veas. Conselleira. A mí te voy a decir. Pero con Eliseo, a ver. Sí. Falta su hermana. Creo que me toca a mí, ¿no? Buenos días a todas y a todos. Es un placer estar aquí por vecinos de CEA, con su alcalde a cabeza, y también acompañado de autoridades de José Luis Baltar, donde, bueno, una persona muy importante en la provincia de Ourense, por no decir la más importante durante muchos años. O alcalde José Luis Valladares, que tamén é persoa que leva moitos anos ao frente da alcaldía deste concello. Non sei, se marchou a delegada territorial, e en todo caso nos acompaña o director xeral de Persoas con Discapacidade, a conselleira de Buqueixe, e
e é unha satisfacción que siga neste acto o director xeral, que hoxe por hoxe están moi ocupados todos os políticos e as autoridades, e é de recoñecer que a conselleira, o director xeral, o propio presidente da Xunta fixeron un chamado a Eliseo hoxe, o Eli. Eu creo que CEA, San Cristóbal de Cea, ten tres cousas importantes. Pero unha cousa importante é o monasterio de Oseira, outra cousa importante é o pan de Cea, onde dicen que é un dos mellores pás do mundo. Eu creo que a terceira cousa máis importante que ten Cea, a máis importante de todas, por encima do pan e do mosteiro, é os seus vecinos, a súa xente. Eu creo que os 2.200 vecinos aproximadamente que ten Cea, este concello pequeno, do interior de Galicia, do interior de Ourense, estarían hoxe orgullosos de que o seu alcalde, de que a corporación municipal fixera un reconocimento a unha persoa de valía, que é Eliseo Pérez de Mosquera. En este reconocimento a Eliseo Pérez de Mosquera non só está implícito o aprecio e o respeto que moitas persoas lle teñen, está tamén reconhecido o aprecio e o respeto que teñen a corporación municipal e os seus vecinos a unha familia traballadora, os pais e a irmá de Eliseo, que con sacrificio, con esforzo, fixeron todo o posible para que esta persoa, con problemas, con moitas cousas, intentara salir de adiante para que fora unha persoa de proveito, como ele lle gusta decir, e tamén unha persoa responsable, unha persoa comprometida. Eu creo que ese é o valor máis importante que temos que hacer. Eu dicía a José Luis Valladares que efectivamente nos conocemos hai bastante tempo, que este tipo de actos non restan, sempre suman, porque é poñer no centro da actuación municipal a unha persoa con limitacións, pero a unha persoa con moitas capacidades. Poñer no centro da nosa actuación os que teñen e os que temos algún tipo de responsabilidade as persoas máis vulnerables socialmente. E iso nunca quita, eso sempre suma. Por eso digo que CEA hoxe ten que estar orgullosa, todo o Concello de CEA ten que estar orgulloso desta homenaxe que se lle fai a Eliseo Pérez Mosquera. Eliseo eu conocí no ano 2001 aproximadamente, e viña de unha situación de estar sempre en familia, con certas historias, con certos problemas, con certa forma de ser, de actuar, moi vinculado a seu pai, onde era a persona referente e onde tuvemos que traballar arreo con Eliseo. Acórdome en moitas ocasións aquelas conversacións que tiñamos Eliseo e Eliseo, onde, en fin, había que chamar a atención, a decirle a Eliseo si non, onde houve que ir caminando para que a súa premisa, que sempre dicía eu quero ser un homem de proveito, para que eso pudera haber cumprido dentro das súas capacidades. E a raíz deso vamos a traballar, a exigirle cousas, a exigirle, e eu, que é unha persona constante, moi constante, cando se me ten unha cousa na cabeza, pois que iba a facer. E entonces, aí donde eu percibín como director da entidade, donde vía esa afán de superación que tiña Eliseo. Por tanto, sempre se le exixía un pouco máis, e sempre fomos intentando alentar aquelas cousas que o motivaron. Sempre procuramos que estudiara máis, sempre procuramos que se formara máis, sempre procuramos que participara máis cos seus compañeros, sempre procuramos que fora unha persona máis sociada con todo o mundo, sempre procuramos que asumira a súa realidade, sempre nos preocupamos para que fora superando aquelas asignaturas máis complicadas, as matemáticas, etc. E aí é onde surgiu o Eliseo que hoxe. Ainda faltan cousas por facer, pero é unha persona participativa, constante, perseverante, e é un exemplo para moitas persoas, non só no centro, no espacio Coruña, senón a nivel de toda España. É un referente na Confederación Española da Espace de o potencial que teñen as persoas con parálisis cerebral, das súas capacidades e daquelas cousas que ainda les quedan por conseguir. Cando ele estuvo no Parlamento Europeo, entre outras cousas, falou do voto, do direito ao voto das persoas con discapacidade. Hai 2 días ou 3 días,
era eu quero votar por correo. Cumplía a súa obligación como cidadano, o seu dereito e o seu deber. Por tanto, a súa trayectoria interna é unha trayectoria chea de éxitos, chea tamén de correccións, chea tamén de apoios, chea de en fin, de muitos, a veces de confrontación, de enfadarse e de exigencias. Eu fui moi exigente como Eliseo, igual que muitos profesionales do espacio foron moi exigentes como Eliseo. Eu creo que Eliseo non ten que arrepentirse de que os que estaban con ele foran exigentes, porque eso foi o que fixo que Eliseo sea hoxe un referente cando está ali en recepción, cando chega unha persoa para recibir, cando vai falar na radio ou cando vai representar aos seus compañeros en múltiples foros. Por eso que me parece que situar no centro da nosa actuación as persoas vulnerables, as persoas con discapacidade, é unha obriga que a sociedade no seu conxunto temos. E que temos persoas que, entre comillas, como normales, e que temos de referenciar do poñer e decir, oye, que un pequeno esforzo entre todos costa pouco, non costa, este acto non costa. E é seguro que se vai a satisfacción de decir, oye, pues me recoñecen donde eu nací, donde eu me criei, reconozco as calles, reconozco os sitios onde anduve de pequeno, reconozco a mesma xente, quero agradecer tamén. Porque eu veo a dar as gracias aos amigos da infancia, a xente que axudou, a súa familia, a xente que andaba por aí no coche para repartir o pan, as autoridades que fan posible o seu esforzo, o seu traballo, as entidades como Espacio Colombia sigan para adiante. Recoñeceu a súa familia todo o traballo que fixeron para que intentara ser un home de corriente. Eu creo que o conseguiu. O ano pasado o Espacio Colombia cumpliu 40 anos. Sí, o ano pasado. Eu quería facer un reconhecimento para as familias que o fixemos. Fixemos unha festa, as familias, invitamos a comer ademais, porque é unha peza, unha pata fundamental no movimento asociativo. Quería facer un reconhecimento a todos os profesionales que o fixemos. Fixemos unha festa, unha cena para todos os profesionales. Quería facer un reconhecimento a toda a sociedade, o fixemos, pero o presidente da Xunta, pero as autoridades, a reconocer a labor do Espacio Colombia durante 40 anos. E quería facer un reconhecimento ás persoas con parálisis cerebral de Galicia, porque non é Eliseo que estes que están aquí solos, hai moitísimas persoas que teñen a problemática que ten Galicia. Eu, en unha comparecencia que tuve no Congreso dos Diputados, decía que eran os invisibles, os calados, os que nunca tiñan voz, porque teñen moitísimas dificultades para moverse, moitísimas dificultades para expresarse, e, por tanto, hai que darles voz. E eu quería facer ese reconocimiento. Me pareceu que a persoa máis ideal sería Eliseo. De aí que me puse en contacto co alcalde, e entre os dous, me parece que pouco arreglamos esta historia del reconocimiento a Eliseo Pérez de Mosquera con mayúsculas e con nombre propio. Por eso, eu digo que para mí foi unha honra, unha satisfacción haberlo conocido, espero que para ele tamén me teña en boa consideración, e quixera, pois desde aquí, igual que xa me precedemos, porque xa dixeron moitas cousas dele, facer un recordo, un acordo, moitas veces de seu pai. Eu creo que foi unha persona, a primeira persoa que lle comunicou a Eliseo que seu pai falecera. E aquela comunicación que é dura, que é difícil, me parece que a fixen de tal forma que ele entendeu pois aquela triste e mala noticia. E me parece que se antes me agradecía cousas que fixen por ele, cumplindo con a miña obligación, pois me parece que eso me vai agradecer, que son capaz de transmitirle que a persoa de referencia para ele, que era seu pai, pois xa non está. Era a miña responsabilidade, era a miña obligación. E, por tanto, eu simplemente agradecerle a ele ese afán de superación que ten, esa perseverancia e constancia que ten, decirle que ten que seguir aprendendo, que ten que seguir corrixíndose, que ten que seguir participando, en fin, en actividades, que hai moitas no centro, na sociedade, que hai outras persoas que teñen os mesmos problemas que ele, que teñen muitísimas capacidades e que non están solos, que ao redor deles están as familias, están un montón de extraordinarios profesionales, está a administración, que están aquí presentes hoxe con nós, non só respaldando a Eliseo, sino respaldando
movimento asociativo, respaldando as persoas con discapacidade, que quedan moitas cousas por facer, pero que hai que empezar a facelas nos concellos, que é a administración máis próxima ao cidadano, e onde somos realmente ciudadanos, donde nos conocemos, donde participamos uns con os outros das actividades, donde nos saludamos todos os días por la mañana. Por tanto, un reconocimiento explícito ao Concello de Cea, ao seu alcalde, José Luis Valladares, e a todos os vecinos e vecinas de Cea que nos acompañan. Buenos días a todos, unas breves palabras porque yo creo que a la altura del acto en el que estamos está todo dicho. Quiero agradecer al Concello de Cea la invitación y felicitar por hacer este homenaje que es grandioso y muy merecido. También quiero dar la enhorabuena a Eulogio por también haber sido proactivo en este tema y por todo el trabajo que ha hecho en Aspace todos estos años. Agradecer a todas las figuras institucionales que están hoy con nosotros, Ildefonso y demás, el estar aquí presentes en este acto. Y bueno, como yo pienso que está todo dicho, quiero hacer un poco de hincapié en las personas con parálisis cerebral, que sois nuestra razón de ser. Solo sois los que os motiváis a seguir trabajando. María José, Yago, Carlos, Elena, muchísimas gracias por haber venido también. Enhorabuena Eliseo por su proyecto de vida y por todo lo que le queda por aportar. Y también quiero dar un abrazo enorme a los profesionales de Aspace. Vosotros, el capital humano de Aspace, sois también fundamentales. Tenemos que seguir creciendo y construyendo, y sin vuestro trabajo, dedicación y vuestra voluntad sería imposible. Muchísimas gracias por todo y agradecer también a la Junta Directiva de Aspace, siempre tan presente y cercana en nuestra actividad. Quiero pasar ahora la palabra a Eliseo una vez más. Hemos traído un detalle para José Luis, el alcalde de Cea, y también para Ildefonso, y va a ser el que va a explicar en qué consiste. ¿Vale, Eliseo? Muchas gracias. A continuación, imos entregar ao excelentísimo señor alcalde de José Luis Valladares Fernández. Vou entregar a figura institucional. Se me axudan a ver, porque estamos con unha roupa. Esta figura é feita no taller de barro, está feita con nós de forma manual. Cada figura é única e irrepetible. Por un lado, representa as dos caras que son os usuarios e os traballadores, e por este lado representa as partes. O conjunto, en general, aquí están as tres partes fundamentales por las que se sostén a nosa asociación. As familias, os usuarios e os traballadores, e por detrás o conxunto de Aspace. Por lo tanto, espero, señor alcalde, que teñas ou que agardes nun lugar privilegiado da tua casa e que cando mires espera te acordes de todo. Vale, isto gustaría meterlo na minha casa, efectivamente, isto vai estar na casa de todos, que é a casa do Concello. Debería poder haber moitísima máis xente e que se acorden, pensen que era fixo, porque isto non o fai calquera, isto só fai a xente inteligente, a xente boa e a xente generosa. Iso é o que fai en Aspace e deu facer muitísimo tempo, porque todos
todos os vamos a axudar sempre, sempre, sempre. Moitísimas gracias, sempre. Por outro lado, se me permites, gustaríame dar as grazas por a súa presencia aquí ao meu querido amigo Xosé Luis Baltar, que para mí é unha honra e unha satisfacción personal contaros contigo aquí, polas veces que viñetes a cea, polas veces que viñetes a miña casa e polas veces que te dicías ao señor presidente da Xunta, gran amigo, don Manuel Fraguer Ibarne. Teño aí un amigo, señor presidente, teño saludado. Ainda me acordo cando inauguramos a residencia dos vellos, que foi o 17 de outubro do ano 2003, onde me dixetes, Emi, cando ves a cea? E dixen, non podo vir moitas veces que miña nai está ocupada. Disso nada, se pode ler por logo, para que quedeis mil máis veces. Esa frase, meu querido amigo, quedoume grabada. Por lo tanto, señor presidente, non te digo por dicir, pero sabes que as portas da miña casa, do meu forno, e toda a miña familia sempre que pasen por aquí será ben recibido. Bueno, agora vamos facer a entrega de uns pequenos regalos, tanto Eliseu, Sonia, Eulogio, a directora se lo fixen, regalei un pin de plata do Concello de Cea, do estudo de Cea, e, bueno, o resto vamos a fazer entrega. Este é o Eulogio. Este é un estudo que podéis hacer. Muy bien. Un pin tamén do Concello, que teño sempre un recordo, non saben que tes uns amigos moi bons. Ahora o siguiente, José. Traspace, para que o teñades ali, para que tengáis un lugar preferente, como dijo Eliseo. Nosotros vamos a tener eso que entregó un lugar preferente del Concello. Pero esto también quiero que esté en un lugar preferente del domicilio de España. Vamos a abrir. No, esto es así. Un escudo de Cea para cambiar un poco el principio. Está dedicada también, ¿eh? Sí, también un pin del Concello. Muchísimas gracias. De nada. A vosotros. Y ahora toca o anfitrión o manesear. A ver. Este é un álbum do Concello de Cea. Distintas
principios, situación do Concello de Cea. Pero, como así, ao principio, me dice así, un agradecimiento por tu tesón y ánimo de superación demostrado en tu día a día. Eliseo Pérez Mosquera. Y a portada da Virgen de Saleta, da capilla da Virgen de Saleta, distintos lugares de Cea, estes sitios por donde él pasou tantas veces, aquí, pois creo que lle vai gustar moito, como este de Roseira, das distintas iglesias do Concello, que venen todas reflexadas, monumentos, ríos, e como non podía faltar o pan de Cea, como nós, que venen distintas fotos. Bueno, aquí unha foto, hasta veño aquí unha foto deles, de dúas. Ríos, Unixe, da terra, así como é da terra. Un monumento que pagou a Diputación, que é onde puxemos a capilla do Santo Cristo, o Cristo de Fisco Manzano. Unha foto aérea de Cea, das instalacións deportivas, seguimos por fotos da procesión da Virgen de Saleta, tan manejada ao povo de Cea. Aquí ven bastantes fotos, se terás tempo de mirar. Isto ven a cousa máis emotiva, e tu familia e amigos orgullosísimos de ti. Aquí ven as fotos. Triana chorando, e bueno, está aquí o Eli de todo, non sei que che entregaron, e aquí brindando con tu anai, No bautizo. E bueno, aquí ves Unha amiga miña así que trabalha na bandería así. Explícanos todo. Aquí, outros. Aí foi o 10 de julio do ano pasado nunha visita institucional que fixemos ao Parlamento de Galicia, onde lle entregamos tamén a figura institucional igual que te entregamos hoxe aquí. Recibimos aquí pelo personal novo. E así termina. Espero que se guste e que o repasen moitas veces e que, bueno, este é un pequeno objeto de regalo que se facemos. Creo que máis co valor é o que significa. O sentimento é o máis importante. Entón, che vamos a regalar un pin para que o leves na tua... ainda che... Esto ben, parte esto. Outros que vou dizer tamén, que vai unir a dedicatoria, claro. A don Eliseo Pérez Mosquera, por ser un exemplo de superación e un orgulloso veciño deste Concello. San Cristóbal de Cea, 30 de abril de 2019. A ver se che dou posto un pin. A ver. Podes poñer aí na... Aí, podes poñer, non? Un permiso de Sonia, podes poñer, non?
aplausos. Moitas gracias. E, bueno, para cerrar xa este acto, onde agora chegou o teu amigo Armando. Chegou o teu amigo Armando, Bueno, eu antes, xa para poner o punto al final, se hai algo que caracterice esta gran persona que está detrás de mí, non é só como alcalde, senón como persona. O próximo 26, o próximo 12 de outubro, fai 26 anos que me operei. Este señor, cando eu estaba con miña nai, que botei 47 días na residencia, este señor e a súa muller viñame ver cada domingo sí e domingo non, e sempre preocupado por mí porque salira ben da operación e veña aí. Cando pouco antes de, na mesma semana que se inaugurou a carretera que vai, a carretera do Ribeiro, a nova circunvalación, esa semana levoume a Diputación ao despacho do meu querido amigo Baltar e o viernes ás 12 menos cuarto estábamos inaugurando o novo tramo da carretera onde eu pude darlle diversos libros a todas as autoridades que estaban ali. Así é como se gana o cariño dun amigo, pero non dun amigo, algo máis que un amigo como é o señor alcalde de Ceo. Moitas gracias, señor alcalde. Quixera darlle as gracias, como antes dixo o Eulogio, pasei, tuve que facer frente a unha situación complicada, como foi a morte, o fallecemento por desgracia do meu pai. E quero darlle as gracias a miña profe Natalia, que aparte de ser a miña profe, para min é algo máis como unha amiga, xa que sempre aparte de ser a miña profe, lévame por aí tamén de paseo. Ainda tivemos outro día na inauguración da sede do Partido Popular en Sada, acompañados por a nosa amiga diputada Soraya, que tens que vir ás faces para conocela, que me dixo que te quería conocer. Dalle as gracias, como non, a miña amiga Sandra, e por suposto a miña amiga Belén, por o seu apoio recibido durante todos estes anos, que para min foi un gran apoio. Por eso, gracias Belén por estar aquí. Para fincar, tan sensible que chega aos corazóns, a veces hasta se miran lágrimas aos ollos, pois eu darvos as gracias de novo a todos, especialmente a Baltar, os obispos, que cando lle dixen que había este acto, dixo, non che perdonaría se non me dices que tendes eso non me dices para estar ao lado do meu amigo Edo. Bueno, gracias a todos, e gracias, teño que dar gracias aos conselleiros que colaboraron en isto, a Celso, a Pilar, e sobre todo a unha persoa, a José de Lama. José de Lama, que fixo que este acto pois resultara desta maneira tan impresionante, porque a verdade que sí, onte pola tarde estábamos que non funcionaba aquí o ordenador, non sei se que estaba sobrecargado ou cargado, non sei se cargado, non sei de que estaba cargado, pero ao final solucionamos a papeleta e vimos o vídeo, que espero que o vídeo que de promoción do Concello de Ceo vos gustara, está colgado nas redes, espero que vexades, que o difuntades por aí, e que vos sintades orgullosos do noso Concello, como nos sentimos todos. Eu creo que cada un de nós síntese orgulloso do que temos en Cea,
e temos que presumir dele. Temos que presumir do pan, temos que presumir do Mosteiro do Seira e temos que presumir, sobre todo, da boa xente, como dicía Eulogio, que hai en Cea. Xente de Cea é, como diría eu, aquí visitamos moitos peregrinos durante o ano. Aquí ningún peregrino leva unha mala contestación de toda xente que hai en Cea. Temos o mellor albergue de toda a comarca. Eu acordo que antes, según contaban os nosos pais, os nosos avós, que nos fornos de Cea, ali onde se dormía, ali onde se iría a cantar a xente, ali viñan estes peregrinos xa, os que iban de Santiago, e xente que non estaba ben, sobre todo, da cabeza que era mendigo, viñan a Cea, dormían no forno e non lles faltaba un pedazo de pan. Por eso, a xente de Cea é como é, e somos distintos quizás dos outros, pero sinto-me orgulloso de toda a xente e cada día visito máis. Moitísimas gracias de novo a todos. Moitas gracias. ¿Cómo estás, campeón? ¿Cómo estás? Tú no sabes la alegría que tengo de poder echar un abrazo. Venga, venga, escúchame. Venga, por parte de mí. Venga, a seguir contemplando. A ver, sacan aquí unha foto con o presidente. Venga. Bueno, ya está. Espera un momentito. Señor Baltar, Pero non te andes. Para mí, un millón é o teu abrazo. E xa está. Venga, gracias. Muchísimas gracias. Mira, que si quieren dar algo. Muy bien.
Mucho para Santiago. No, pero... Gracias a ti. Solo siempre. No puedo. No puedo porque tengo que hacer las cosas. A vosotros. A vosotros. Ya, muchísimas gracias. A ver, ella ya no me va a dar que se ponga contigo. Hola, ¿qué tal? Susa. A ver, la hermana. Espera, nos vamos a colar. El cuñado que no quitó la foto. Pero esa... El cuñado que no quitó la Muy contento. Se tiene ahí caído
Mantener cultiva, cuando todo es claro. Cando Espera, mamá, ven aquí, mamá, ponte aquí. Explícate un bien, explícate un bien, poder asesorarlo no que chega é fácil. Na Italia non vamos ter ningún problema, porque incluso yo os voy a hacer. Nada que estaba nun acto o día, dime. Que? Bueno, Sí, como é que se chama? Eu dixen, pero non sei se